talleres que eu fago de teatro son diferentes os de teatro convencional. Non? Eu movome máis na liña eh, da, da emoción, eh, da desinhibición, non? de traballar a autoestima, eh, de traballar o, oh, as, as enerxías, é dicir, hai xente que ten moita enerxía, entonces hai que canalizarla sobre todo os rapaces, non pequeniños, o sea, teñen moitísima enerxía, entonces eu estou aí para centrar esa enerxía e que eles, o sea, sacan, saquen o millor de eles. É dicir, aprendan non a canalizar esa enerxía. Entón, por medio dunha serie de exercicios, de xogos, vai a ser todo moi divertido, moi ameno, pois eh, traballaremos tamén a observación, a dicción, a articulación, tamén o afianzamento físico, a observación, non? Desenrolar a observación é vital eh para xa non pa calquer, eh, pa, para calquer para a nosa profesión de actores, sino para calquer profesión, non? Ou para a vida mesma, a aprender a comunicarnos mellor, a ter control do noso corpo e a expresar con il. non? <music>